productores. Sed benvidos todos á Feria de Produtos Artesanais do Eixo Atlántico. Como todos os anos, productores galegos de aquí da comarca e do país veciño danse cita aquí, na nosa localidade, para ofrecernos o seu traballo e que todos podamos disfrutar dos produtos que habitualmente non podemos atopar nas nosas tendas. Cada vez, nós como consumidores somos un público máis exigente e buscamos produtos cunha calidade superior á da que temos normalmente. Entonces, feiras como esta pareceme que son unha alternativa moi importante que debemos de seguir promovendo para poder facer que esta xente teña un pulo máis grande no seu negocio. Tamén hai que ter en conta que casi todos os productores veñen dun ámbito rural. Temos que dar cabida a saber que no noso rural hai moitas oportunidades de negocio e non temos que deixalo morecer. Temos que identificar todos os produtos, estes productores, e poder tecer incentivar a cooperación transfronteriza abrindo novos mercados con nosos productores portugueses e españoles. Quero ser breve. Entonces, por último, dar moitas grazas a todos os concelleiros que participaron dunha forma ou doutra para facer que este evento sexa posible e tamén dar gracias sobre todo á Oficina de Turismo, que gracias a ela podemos disfrutar desta maravillosa feira. Por último, disfrutade, participade en todos os obradoiros, degustade, porque parte da feira tamén sodes vos. Moitas gracias. Bons días a todos e a todas. Gracias, Alba, concelleira de Turismo, portavoces, concelleiros do Barco, e sobre todo os grandes protagonistas deste día, que son os productores. Sin vos, dende logo, sin o voso traballo, sin o voso vou facer os productos que os poñedes a disposición dos veciños e das veciñas do Barco, sería imposible ter esta feira. Eu me ratifico en unas palabras que dixo Alba antes de na súa intervención, que o Barco no seu momento implicouse nun proxecto transfronteirizo con Portugal para promover e potenciar os productores, aqueles agricultores, aqueles gandeiros que fan do seu traballo para terminar poñendo a disposición dos consumidores unos produtos de excelencia, que así pon na bolsa que vos entregan cando facedes as compras. Creemos, estamos firmemente convencidos que a única maneira que hai de loitar contra o despoboamiento rural. É dicir, que a xente se agarre ao seu terruño, que poña o seu negocio no terreno territorio, que traballe o campo, porque esa é a única maneira que hai, dende o meu punto de vista, de loitar contra os grandes lumes que viñeron e que desgraciadamente volverán a vir. Gracias, eso, tamén quero dar as gracias aos veciños e as veciñas do Barco, que hai que recoñecer que este ano madrugaron para comprar. Eu estou seguro que o que compraron os primeiros produtos vendidos teñen a mesma calidade cos últimos que se vendan mañá. Pero en calquera caso da gusto que ás 11:30 ver que ás 11:30 xa estaba isto cheo de xente que quería comprar, que quería ver, que quería saborear o voso traballo do día a día. Gracias a todos, que todo vaya ben, que o tempo acompañe, que de momento, a pesar dos presaxios que eran malos, que nos fixo traer a feira para aquí porque teñamos medo de que chovera, vale, como decían, pero bueno, queda claro que este sitio préstase precisamente tamén para estas ferias, porque o feito de que este no centro do povo, a xente pasa pola rúa, entra, dá unha volta e probablemente compre que do que se trata. Gracias a todos, os veciños, as veciñas, os productores, que todo vaya ben. Moitas gracias.